As unhas. Beleza, unhas. Tô usando unha, né? Como é que eu vou jogar com unha? Com a minha unha? E a unha escapa, assim, a unha. Usar a unha, assim, eu gostaria de usar a unha. Rasgou, entrou a unha na unha. Com essas unhas. Com as unhas. Uma unha. Com as unhas dela. Eu não fiz uma unha muito fina, ó. Fazer essas unhas. Pra fazer as unhas, fez unha. Jogando cunhão. Gente, lembrando que eu estou com unha, viu? Jogando com unhas grandes.